Buenas, bienvenidos a un nuevo espacio de Foro Hermes. Nos acompaña el presidente del Centro Portugués de Vigo, Bernardino Crego, pero también tengo que decir que es un amigo, o sea que esta entrevista va a estar en dos vertientes, no solo como entrevistado, sino como amigo. Gracias, Bernardino, por acompañarnos. Muchas gracias a ti. Bernardino también está vinculado al partido, como podemos ver, Compromiso por Galicia. Entonces esta entrevista va a ir por esos dos sectores. Primero, como presidente del Centro Portugués, el Centro Portugués de Vigo tiene la medalla de oro de nuestra ciudad. Sí, el 2002. En el 2002. ¿Cómo lo vivís ahora? ¿Veis que hay más con la Unión Europea? ¿Podéis ver que hay más, llegado este momento, más sinergias en este momento? Entre Portugal e Galiza, ou entre os países de lingua oficial galaico-portuguesa. Entre España. Eu me centro máis no mundo galaico-portugués, tanto Galiza como Portugal, como Cabo Verde, Guiné, todos ese de Angola, Mozambique, etc. Bueno, dentro de uns días teremos en Vigo o presidente do Movimento Internacional Lusófono, Renato Epifanio, dando unha pequena palestra. Sí, é dicir, existen estas sinerxias cada vez maiores entre Portugal e Galiza, porque cada vez hai máis coñecemento. Cando nos anos 90, ou nos 80, mellor dito, empecé a traballar neste mundo, estábamos máis de espaldas dadas os uns aos outros, e cada vez hai máis coñecemento pola materia económica e tamén pola materia cultural, pero sobre todo pola materia económica, cada vez hai máis coñecemento entre o mundo portugués, o mundo lusófono e o mundo galego. Hay un tema que es que últimamente el gallego está sufriendo, digamos, un aportuguesado. Lo hemos hablado infinidad de veces, tú y yo. Sí, pero eu sempre te digo que o galego portugués é unha lingua, non é o galego por un lado e o portugués por outro. No século de ouro, no século do 12, 13, 14 da literatura galaica, bueno, máis ben 11, 12, 13 da literatura galaico-portuguesa, era unha soa lingua. O día que o ano que naceu Portugal, Afonso Enríquez se independiza, é un solo país en aquel momento, con unha soa lingua, non? O que é que co paso do tempo, cando a Isabel de Trastamara pois lle arrebata o reino a súa sobriña Juana de Trastámara, máis coñecida por Juana la Beltraneja, que é unha das famosos, xa daquela había fake news, entón, bueno, ven a doma e castración de Galiza, a lingua queda paralizada nos estratos altos, mentras que o portugués sigue avanzando. E iso é a diferenza que hai neste momento entre o galego e o portugués, que o portugués seguiu crecendo, xa o decía Castelao, a lingua galega prospera en Portugal, a lingua é a mesma, non existen dúas, baixo o meu punto de vista, que pode vir lingüistas e darme sopa con ondas, non poderme leccións, pero baixo o meu punto, ten en conta que fai uns días hubo un congreso de lusofonía en Pontevedra, había ponentes de Timor-Leste, de Angola, de Brasil, de Lisboa, galegos, e todos falamos a mesma lingua, non fixo falta ningún traductor. Logo despois hubo preguntas e intervencións, e todos falamos o mesmo, a lingua que falamos normalmente, como te estou falando a ti. E ali non hubo ningún problema de entendemento entre a xente de Timor, a xente de Angola, a xente de Brasil e a xente de Lisboa e os galegos que estábamos ali, que uns eran de Burela, vamos, da Mariña Lucense, outros éramos de Vigo, outros eran de Pontevedra, e todos falábamos a mesma lingua, cos sotaques distintos e cos xiros distintos. Como pasa con el castellano. Como pasa co castellano. Eu fui educado pola miña nai, miña mãe era de Málaga, entón, claro, fui educado por o castellano que se fala en Andalucía, e ali xa comprendín as grandes diferencias entre como falan o castellano en Andalucía e como falamos aquí o castellano, eu son castellán falante, e como falan o castellano en Euskadi, por exemplo, ou en Cataluña, non? Que son cousas distintas. ¿Qué te llevó a iniciarte, o sea, a hacer el Centro Portugués en Vigo? Non, o Centro Portugués foi fundado en 1927 por unha serie de persoas que eran máis ben menestrais, que viñan emigrados, entón crearon un centro que tiña un fondo tamén social, non? Aquel momento, pois, a seguridade social non era que agora, as pensións non eran o que son agora, que agora nos queixamos, pero aquel eran peores, e entón, pois, crearon ese pequeno fondo social que foi, bueno, pois, crecendo, desenrolándose, e alá polos anos 80,
pois xa os portugueses estaban prácticamente integrados e me chamaron o presidente aquel entón, como sabía o meu amor por a literatura e por a cultura portuguesa. Eu me enamorei de Portugal por dous sentidos. Un por esa de Queirós, que a literatura desa de Queirós, que foi a primeira literatura que eu leín en portugués alá polos anos 70, moi mal portugués, pero que non dominaba, e pola gastronomía. Así que foron as dúas cousas que me enamoraron de Portugal alá polos anos 70. Logo despois viu o 25 de abril e aí foi o remate, aí foi os esponsales, non? Entón o presidente daquela, o Centro Portugués, Mario Suárez, chamoume para que colaborara nos primeiros cursos que se iban a dar de portugués en Vigo. A primeira vez que se deu un curso de lingua portuguesa en Galiza foi en Vigo, e foi o Centro Portugués, e foi a profesora Lourdes Carita, que era lectora de portugués na Universidade da Coruña. E por aí empezamos, toda a xente decía, vai a ser un fracaso, e foi un exitazo. Tanto é así que dimos algo así como 14 cursos, eran cursos de 3 meses, cursos libres, non? Ali non se daba, se daba un diploma, pero que non tiña nada máis que o valor de dicir que asistiran a ese curso, non? E foi un exitazo, sempre tiñamos o local, que teña unas 35 plazas, sempre cheo. Hasta que decidimos que, como xa estaba aquí o Camón, xa estaba a Escola Oficial de Idiomas, xa estaba a Universidade dando portugués, pues era outro o rumo que tiñamos que tomar e deixamos de dar as aulas. Hombre, Portugal está muy cerca. Yo siempre cuento la anécdota de que la gente te dice, ¿has visitado otro país? Y dije yo, hombre, para un vigués visitar otro país significa 15 minutos, sí, porque Portugal está a esos 15-20 minutos en ese tema. Las actividades que hacéis, yo las he vivido contigo, algunas son culturales, intentando acercar la cultura portuguesa siempre aquí. Ahora, ¿qué actividades vais a tener? Básicamente, as actividades son de coñecemento. Coñecemento, e ahora ampliamos a diversos campos de coñecemento, porque é o que se intenta, que os portugueses coñezan máis profundamente Galiza e que Galiza coñeza máis profundamente Portugal e os países da Galicia Lusofonía. Ou España en general? Galiza. Solo Galicia? Sí, e despois sairemos ao resto de Europa, iremos a España, sairemos, por suposto, eu non teño inconveniente ningún en ir a Madrid ou ir a ciudad que a mí me encanta, dito sea de paso, ou ir a calquer punto de Castela a dar unha charla sobre lusofonía, sobre portugués, sobre Galiza, ou a miña terra andaluza. Non hai que esquecer que meu avó era de Garrucha, Almería, e miña nai de Málaga, iso non hai que esquecelo nunca, non? Pero nos centramos en Galiza, inda que en este momento pues existen algúns territorios de España, non? Que están moi interesados por este tema, e ainda non se fixo nada, pero xa se están en uns primordios, por así decirlo, de relacións que o mellor pues entramos en outras comunidades dentro do que as diversas comunidades que conforman o Estado español. Yo asistí a varias conferencias que habíais organizado, son muy interesantes, trayendo ponentes de Portugal, gente que estaba en ese aspecto. ¿Y esto te ha llevado a también vincularte a la política? ¿Has estado ¿No? Eu estou en política desde antes da Constitución, é dicir, que eu estou en política desde o ano 75, máis ou menos, non? Yo nací en el 75, sí, bueno, pues está no vou a cumplir 71 anos, o sea, empecé en principio apoyando en principio empecé de xeito un pouco libre, non? Despois apoyei a candidatura de don Valentín Paz Andrade para o Senado, que guardo como no empaño o nomeamento de apoderado desa candidatura, e despois foi cando intentei entrar na democracia cristiá, eu son demócrata cristiá, entrar na democracia que dirixía Xaime Isla e Antón Viana Conde, el abogado, e foi cando, empezaron co tema, primeiro foi o PPG e o PGSD, cando me afilio, ainda era unha cousa chamada Novo Partido Galego, e dai saliu o Partido Galeguista, militei primeiro no Partido Galeguista, despois con Pepe Peña no Partido Nacionalista Galego, Partido Galeguista, e agora, cando esperaba xa fai 10 anos deixar totalmente a política e dedicarme solamente ao mundo da cultura galaico-portuguesa, pois fai 5 anos que cando foi Miguel Barros o que me pediu, cando fixo a candidatura, me pediu que entrara a axudalo, e cando me meto en un sitio me meto hasta o fondo. Ahora vas en la candidatura de Compromiso por Galicia. Vamos nas generales, no Parlamento Español, por unha candidatura con un número 4 de Compromiso por Galicia. ¿Qué expectativas tenéis?
Porque aquí todo el mundo tiene unas expectativas buenísimas. Seamos realistas, por el amor de Dios. Es decir, que ante todo hai que ser realistas, estamos en campaña, temos que animar a xente a que nos vote, pero hai que ser realistas. A nosa expectativa é nula. Eu digo con toda a seriedade, e pode dicir, hombre, pois iso non se dice. Eu son un home normal e corrente, non son ningún... A expectativa é nula. A expectativa podía ser boa, moi boa, si os outros partidos galeguistas, como é Marea e como é o BNG... ¿Marea o en Marea? Bueno, sí. Porque claro, aquí ese es el problema. Sí, aquí hay unos que son en Marea y otros son Marea, y como le dije yo a Rubén Pérez, le dije yo, nos vais a marear con tanta historia. Bueno, porque claro, ellos son Marea de Vigo y los otros son en Marea, y ellos van con Compromiso, o sea, Unidas Podemos. Unidas Podemos. Y después va en Marea. Entonces, pues, claro, hay una sopa de letras. Vamos a identificar, meu querido amigo, a Marea de Villares. Aí xa creo que xa penso que está moi clariño o tema, non? Nos lle propusemos a Marea de Villares e ao BNG, non hai que decir de Ana Pontón, ao BNG lle propusemos unha roga de partidos galeguistas donde fóramos todos unidos e podríamos conseguir un bo resultado, mellor 2, 3 parlamentarios en Madrid tranquilamente, e ao final se verá que se sumamos os votos dos 3, o mellor se podía chegar a iso. Non nos fixeron nin caso. É dicir, lle plantexas isto, lles informas, pero bueno, esperas por eles nun salón para empezar a falar e nin veñen. Pero quizás las ideas de ellos y las vuestras no son iguales. Somos galeguistas. Sí, pero unha cousa é o xeito de gobernar. Non son eu. Tamén hai socialdemócratas, porque o galeguismo, digamos, de centro está conformado, igual que foi o Partido Galeguista, o PEGASEDE, que era de Alfonso Zulueta, dirixente de Alfonso Zulueta de Az, e o Partido Galego Socialdemócrata, e por outro lado o PPG, Partido Popular Galego, que era a Democracia Cristiá de Xaime Isla, non? Entón, pois, en este momento, o Compromiso por Galiza é máis ou menos o mesmo, é dicir, ten no seu seno, inda que predomina a socialdemocracia, ten no seu seno, pois, demócratas cristianos como eu, os sociais liberais como Rosendo, por exemplo, ten este tema, non? Pero aquí hai que entender dous cousas, unha é a idea de Estado e outra a idea de goberno. A nos une con o BNG e con Marea de Villares, xo digo así para que quede ben claro, a idea de Estado. Esa mesma idea de Estado non a ten a outra Marea, que a idea de Estado deles é outra, non? A nosa é unha idea de república confederal, e entón esa idea de Estado é a idea que nos une. Isto, despois no goberno, pois, inda que os que seguimos a doutrina social de la Iglesia, a veces non estamos moi lonxe dos pensamentos marxistas, é dicir que tenéis un buen banquiburro aí, non estamos moi lonxe. Acórdate de Aldo Moro, con aquel compromiso histórico con Berlinguer, que lle costou a vida ao pobre de Aldo Moro, pero un demócrata cristián de toda a vida, un seguidor de Gasperi, que se alía con o enemigo, con Berlinguer, estaban a punto de facer iso. O sea, vosotros entonces os baseáis más en las elecciones municipales, quizás sean las europeas. Las europeas, porque vais con que partidos? Si ten en conta que o que manda en este momento é Bruselas. A capital, é dicir, en este momento a Comunidade Europea, que é unha especie de república confederal, un aceito de república confederal, isto é a que ten a máquina de facer billetes. Correcto. E o que manda e o que ten a máquina de facer billetes. Non nos... Pero por eso mismo, yo sempre os digo... Nas europeas, nos temos... vamos a facer prácticamente presentar máis de 100 candidaturas por aí en toda a Galiza, un tercio de Galiza temos cuberta en este momento, co cual, bueno, pois é un éxito notable para nós. Para outros partidos sería un fracaso, para nós é un éxito notable presentar 100 candidaturas, é un éxito ainda máis notable presentarnos de número 3 no Parlamento Europeo. O PNV vai de número 1, Coalición Canaria vai de número 2, nós vamos de número 3, Gueroa vai, os navarros van de número 4, os das Illas Baleares, el Partido polas Illas, van de número 5 e os demócratas valenciás van de número 6. E ese punto, é dicir, as municipais e sobre todo as europeas, as que realmente vamos a esforzarnos. Dentro de pouco xa salirán os nosos spots publicitarios e as nosas cuñas radiofónicas falando deste tema.
estas nos colleron pois a paso cambiado, como a casi todo o mundo. De pronto... Bueno, el Partido Popular, ¿no? Bueno, de pronto don Pedro Sánchez pois se dá por convocar unhas eleccións e nos colle a todo o mundo, pois a nos colleu a paso cambiado. Por lo menos parece que menos a Vox e al PP, que parecía que estaban deseándolas, así que no, Sí, o sea, que eu non as estaba deseando. Yo creo que sí que eran necesarias. Pero recogiendo las palabras tuyas, yo te hago una pregunta. Tú me dices que Europa es una sede central, Bruselas, entonces quizás lo que necesitamos, y yo se lo digo siempre al tema de nacionalismo, es una España muy fuerte para que podamos presionar y no por regiones, porque si no vamos a presionar menos. No. Al final necesitaremos una España muy unida, muy fuerte é unha teoría que eu respeto profundamente. Sabes que a mí me guía sempre na discusión política e religiosa, que moito discutimos das dúas cousas, me guía sempre o respeto pola outra persoa, non? Que é unha cousa que voto en falta, ese respeto parlamentario, esa corrección parlamentaria que nos está vendo en esta campaña, non? Pero non, fíxate o que está acontecendo. Que está pasando na Euskadi co PNV? Está levando unha política de sentido común, está levando unha política de razonamento, de admitir a todo o mundo as súas posicións, e que se está levando? Autopista, isto, outro, de máis alá, veña... Pero eso es porque quizás la culpa es de Rajoy de no haber cambiado la ley electoral como llevaba en su gobierno. Non hai xeito de cambiar. Sí, y Ciudadanos también lo lleva. Pero Ciudadanos, falemos de positivo. Falemos de positivo, no, cada un defiende queira. Eu non discuto o que levan os outros persoas que se dedican á política, que eu respeto moito todos os programas. Pero non aceito de cambiar a lei. Entón, citimis, cambiar a circunscripción electoral. En vez de facer unha circunscripción electoral por provincias, hacer unha circunscripción electoral como a europea, unha sola que é España. Bueno, pues entonces todos os partidos, como facemos agora, todos os partidos nacionalistas nos uniríamos en unha sola candidatura, donde habría pois 350 diputados, sería legal, e seguiríamos sacando 30 tantos, e seguiríamos, ti conta, despois das eleccións vamos a facer en esas reunións que temos ti eu para falar de política e religión. Nos falta unha persona aquí, que lo sepa todo o mundo, que nos falta a terceira pata, o que nos chamamos o cura, non é cura, pero lle chamamos, inda que crego son eu, e debían chamar a mí, pero chamamos a él. Ti ten en conta, despois das eleccións vamos a sumar os votos, e vamos a sumar os votos que consiguen pois o Partido Popular, o Partido Socialista, e os votos que conseguimos todas as opcións, chamemos nacionalistas, que nos vamos a presentar. E o millón temos 3 ou 4 millóns de votos as opcións nacionalistas, e o mellor sacaríamos pois como sacou no seu día Podemos, 70 ou 71 diputados, o mellor non, o mellor sacamos 50 ou 37, ou 37 como yo siempre que se jueguen con Ciudadanos, que se jueguen con las mismas bases, que todos pudiesen jugar igual, no como por ejemplo le pasaba a UPyD y todo, que tenía al final ese problema en las circunscripciones en ese aspecto. De cara a las municipales, vosotros aquí ya tenéis candidatos. Ten en conta que eu non estou de acordo coa división electoral provincial, eso nos lo decía hoy Rubén, que querían una sola Galicia. Sí, esa é a miña idea clara desde aqueles anos 70, en que estábamos por convertir as nosas parroquias en fregresías. A mí me gusta moito o sistema parlamentario portugués, non? Non é cuestión de falar ora quen era, outro día facemos un debate. Como cuando vino el número 2 del Partido Popular, que estuvo en las elecciones Diego Gago, que estuvo Diego, o noso amigo Diego, estuvo ahí y cómo vivió las elecciones en Estados Unidos, y me contaba varias anécdotas que pudieron ver en la entrevista, y creo que sería muy bueno ese sistema, donde la gente realmente hay un apoyo a la persona, no tanto al partido, y eso sería algo bueno también. Son máis partidario de apoyo á idea, non á persona. A persoa é un mero transmisor da idea. A idea é a que une a comunidade. Pero eso hace muchas veces que las listas vayan gente que no sean buenas. A persoa se crea un culto á personalidade, ves o mal que resultaron todos os cultos á personalidade. No creo en la historia. Vamos a hablar de las municipales. Aquí vais a presentar candidatura. Sí, vai José Antonio Cortés,
un compañeiro que foi taxista, ora profesor de autoescola, un home moi metido en política tamén dos seus anos mozos, e desa xeración que é a maioría do partido. Eu son o avó do partido, a maioría está nunha xeración dos 30 e tantos, 40 anos, me parece que son o máis vello de todos. Experiencia, la experiencia. Sí, aporta un pouco unha certa madurez dentro do partido. E si vai Xosé Antonio Cortés de número 1. ¿Tenéis alguna expectativa aquí? Porque aquí las muy municipales. difícil, por el amor de Dios, por el amor de Dios. Hay que presentar porque hay que presentar, y hay que tener presencia, y hay que ir a sitios, y hay que ir falando, y hay que ir entrando, pero todos sabemos que aquí o presentimos, volvo a repetir, en política falo moi claro, e se teño, non son dos que digo si perdemos que ganamos, perdemos, punto, non pasa nada. Eu xa estou curado de derrotas, xa estou curado de derrotas, e aquí a expectativa é que o señor Caballero, pois, inda que non estemos de acordo, porque nin ti nin eu estamos de acordo, yo lo respeto, o respetamos profundamente, e sabemos que supo chegar ao alma do povo. Supo chegar. Yo creo que es muy fácil cuando se tiene unos factores, lo hemos hablado muchas veces, y que se dominan y que tal, es más fácil y contratar con esos factores. Por eso yo pongo siempre en valor lo que está tanto la oposición que hace Elena Muñoz como la que hace Rubén Pérez. Creo que están haciendo una buena oposición. Y Elena Muñoz también. Una muy boa oposición. Elena ben, pero bueno, cada un ten a súa. Es una persona muy preparada, una mujer que viene de ser consellera, una mujer que llegó aquí para batirse el cobre con ella. Yo creo que veremos lo que pasa. O que ten comido o corazón, o coco, vamos o alma. A ver lo que... O que ti xa sabes que temos unha controversia en ese aspecto, ¿no? E hai aparte unha lamprea polo medio desa controversia. Yo comería hamburguesa, que lo sepa todos ustedes. Quiero agradecer a Bernardino la presencia aquí, de que haya venido. Para mí es una entrevista distinta porque es mi amigo. Entonces, gracias Bernardino por estar aquí. Gracias a ti. Y gracias a todos por verlo. Esperamos en una nueva edición de Foro Hermes.